Ola, Perjapis, este blog empezou o Mateo Editor. Por algún motivo, o primeiro clip, o micrófono non se conectou ben, entonces escoítase un pouco mal, así que, perdón, pero eso, xa vos deixo co blog de verdad. Buenos días, Perjapis. Unha semana máis de blog, outra vez. A semana pasada non hubo porque grabín, pero non grabín todos os días. Os clips eran vos, pero fun eu que non quixo gravar. Pero agora sí que empezou a gravar. É miércoles. Sí, pero creo que vou facer cousas de aquí a domingo, así que dame igual que empece miércoles. Estou casándome para ir a clase. Teño, creo que 10 minutos para chegar a clase. Vivo enfrente, non pasa absolutamente nada. Hoxe teño sociolingüística. Sociolingüística é a clase das perfectas. Estamos dando ahora mismo género e non sei que. É clase de ser perfecta. A profe Teresa Moure é a mellor profe que tuve nunca. É bastante agradable ter unha clase que non sea en inglés. Aparte de ser un tema tan interesante como a sociolingüística, non? Que é como ese tema que todo mundo odia cando está facendo bachillerato porque dices, buf, que aburrido. Non é nada aburrido. Hoxe temos interactiva. Temos que falar en clase porque ela dixo que a interactiva... Bueno, que interactiva? Ela dixo que a participación é como a cousa máis importante na súa asignatura, que non hai examen. Así que hai que participar en clase. Despois teño fonética, que fonética porque me gusta, porque hai días que é moi agradable a fonética, outros días que dices, que pesada a fonética. A profe non, a profe é perfecta, a profe caeme ben. Onte usoume de exemplo para explicar que cando cambias un sonido dunha palabra, deixa de ser esa palabra, porque os sonidos cambian o significado das palabras. Claro, en plan, díxome literalmente, muteo, si te dijo muteo non te sientes identificado con muteo, eu non, Mateo, claro. Non sei, son esas cosas que me gustan, esas cosas de frikis de la lengua. Me gusta mi carrera, me gusta mi carrera, me gusta mi carrera. Mira, de qué suerte ten Pingüi, jope. Adiós, Pingüi. Perjapis, acabo de volver de clase. Estou absolutamente famélico. Voume facer unhas fajitas. Que é que, sabedes que pasa? Outro día fun ao súper e comprín como moitísima comida. Moitísima comida non. O sea, realmente comprín comida que dá solo pos días que estou aquí. É unha cantidad boa de comida. Moita máis comida que suelo comer o resto de días. Entón non vou pasar fame, pero ahora mismo estou pasando moitísima fame. Antes estaba en clase con María e con Paula e dixéronme: de que te vas a disfrazar en carnaval? Sorpresa! Non teño disfraz de carnaval. E dixéronme de ir a tomar o jueves algo, disfrazados, claro. Non teño disfraz de carnaval. E teño que atopar un disfraz de carnaval. Que vamos a facer cando chegue a Arousa. Porque na Arousa hai moitos disfraces jardados. Na miña nai ten na casa moitísimos disfraces jardados. De todo. De miércoles, por exemplo. De astronauta. O astronauta non me sirve de cando era pequeno. Pero bueno, o sea, os de cando era pequeno evidentemente non me sirven. Pero ten que haber disfraces de persona maior. Espero. Ademais, non teño unha talla difícil. En plan, eu son moi fácil de vestir. Non hai complicación ningunha para toparme algún disfraz. O que pasa que antes de pequeno, como que en carnaval sempre facía disfraces como moito máis originales, pero porque a miña nai facía os, miña nai cosía os disfraces, era como unha idea que tiñan pensada, pero eu agora como quero tomarme en serio, pero miñas amigas e así non toman tan en serio o carnaval. Entonces, como que non che dan ganas de esforzarte en poñerte un disfraz. Que vas a poñer un día, porque en realidad non os pos tanto. Querendo salir jueves, sábado e lunes, e non sei se algún día máis, teño que tomar un disfraz. Pero claro, isto, a min o de poñer o mismo disfraz varios días, isto é algo que non entra na miña cabeza. E bueno, estou queixándome de que teño fame porque hai xente na cociña e non podo ir a cociñar. E Carla está facendo non sei que e ten que subir a hora. E Carla, como sabedes, como todos os días con Carla. Entón, sabendo xente na cociña, non podo poñerme a cociñar. Non é que non poida. O sea, ahora mismo solo están ocupando un cachiño. Podría poñerme a cociñar con elas, sí. Pero é que a min gústame estar solo. Estar solo encántame e é difícil nunha residencia de 400 personas, concretamente nunha cociña. O sea, na cociña non somos 400, na cociña somos solos deste pastillo, somos 20. Pero gústame a soledad. E a partir das 3 de algo, todo o mundo comeu xa, ou xa están en clase, ou o que sea, entonces solo comer eu. Algún día deixará de chover en Santiago. Leva chovendo? Bueno, Santiago en todos lados. Dadevos conta de que leva chovendo todo o ano. Estamos a que de febreiro? 4 de febreiro. ¡Ah! Perjapis, é o cumple do meu irmán e non lle chamín. Falín con el e non lle dixen felicidades. Bueno, vou chamar. Eu sin nada, e dasme a facer fotos. Bueno, Perjapis, aquí está Carla. Hola. Vou facer a comida.
Vou poñer plano recurso. Pum! Bueno, pero Japis, pasaron numerosas horas desde que comín, pero non fixen absolutamente nada. Estou esperando a Somoza. Que? Vamos a gravar un vídeo. Bueno, é miña amiga, en plan, evidentemente vamos a quedar. Antes como fixen todos esos clips en plan recurso, dixen, donde atopo eu música para facer, en plan, para meter nos blogs, todo eso? Estou buscando en TikTok. E hai xente que me dixo que en SoundCloud. Vou mirar, teño que descubrir, porque os blogs con música son como mellores, pero é que é como super complicado, porque tens que dar créditos, todo eso. Normal que tienes que dar créditos, en plan, son artistas que fan a música sin copyright, están literalmente rejalando a música. Pero quero, en plan, como tomarme super en serio como edito os blogs, porque claro, eu hasta agora edito todos os blogs co teléfono, pero estuve informándome e vin que Apple fixo o Apple Creator Studio, que é super guai se eres estudiante, porque se non eres estudiante son 130 euros ao ano, pero se eres estudiante son 30 euros ao ano. É xusto cadra que este mes é meu cumple, é 30 euros vou a ter, así que igual o collo, porque ten Final Cut Pro. Final Cut Pro é como a cousa que máis usa a xente para editar con ordenador. Eu teño no iPad. Acaba de abrirse a porta da residencia, o sea, a porta da habitación sola, que... Vale, parece ser que estaba mal pechada a porta de punto. Vou buscar a esa moza que xa acaba de chegar e non sabe como andar polo Burgo porque non veu nunca. Así que vou na buscar a porta. Como vos decía, que eu, o sea, tampouco edito como super moitísimo. Eu nunca fixen absolutamente nada de editar, en plan, eu todo o que sei de editar foron cousas que aprendín eu solo. Entonces, creo que tendo as ferramentas correctas, realmente editaría moito mellor que desde un iPhone. Hola, Prejapis. Ai, non se me venteiro. Ai. Pues cortas un friquillo. Hola, Prejapis. Viñamos a gravar un vídeo, o sea, vin a gravar un vídeo para que poñan traballo social gratis. Xa se foi Somoza. Efectivamente, como vos esperabades, o vídeo non quedou acabado. Nin empezamos a gravar. Empezamos a facer o guión, pero non houve maneira. Tuvemos que chamar a unha persona que estudia a carreira para enterarnos de todo, porque non nos enterábamos de nada, porque a página da USC está un pouco mal feita. E a da Escola Universitaria de Traballo Social, sí, tamén está fatal feita. É un cristo, porque resulta que é concertada e que pagan 1000 euros de matrícula, despois teñen que pagar tamén a matrícula da USC, e despois teñen que pagar unhas cuotas de 430 euros cada non sei cantos meses. Un cristo, en plan, pagan unha barbaridade por estudiar traballo social. Eu xa non me metía simplemente por o que hai que pagar, porque son polo menos 2000 euros. Dime conta de que levo todo o día, pero todo o día na habitación, menos no momento no que fun a clase. En plan, parece un pouco unha sitcom este día do blog, porque é todo o tempo este plano. Eu despertime en este plano, estou agora en este plano, solo o único cambio que hubo foi cando fun á cociña. Estou vendo un vídeo super interesante sobre como o K-pop afecta lingüísticamente a xente. Isto é super curioso. Isto é un pouco por o que eu estudio, o sea, eu parece que eu só vexo contenido de blancas, pero a min encántame ver estas cousas frikis. Este canal encántame, este canal, como se chama? Storied. Pues Storied fai vídeos interesantísimos de lingüística e de lenguas diferentes. Conta datos como super interesantes. Isto é unha super referencia a Linguriosa, que tamén me encanta. Encántame canales de lengua. Algún día recomendareivos diferentes canales de YouTube sobre lengua. Diríades que son máis raro do que esperabades que fora? Eu creo que son normal, pero teño ese toque especial, sabedes? Dai un pouco de spice, é como botarlle un pouco de pimentón a un ovo cocido. Eso, ai, que boa metáfora. Son efectivamente un ovo cocido con pimentón. Supoño que levaderes todo este cacho de vídeo dicindo que faz sin camiseta se fai un frío horrible. Perhapis na residencia está todo o día encendida a calefacción. Estou ca ventana aberta. Estou ca ventana aberta e morro de calor. Antes vos a moza e dixo que calor fai aquí e quitouse a chaqueta en plan, fai moito calor aquí dentro. Que mellor, o sea, imaginadevos que eu, o sea,
Estou nunha residencia eu solo e de repente teño que pasar frío. Eso non vai a pasar. Pero bueno, poño na camiseta porque síntese como un pouco estar desnudo diante da cámara, levar así nada diante vosa, é un pouco vergonzoso. Mirad o meu tatuaje, gusta vos o meu tatuaje? Sei que vos gusta, sei que é absolutamente increíble. Fixo Natalie, Sky Black Tattoo. Non sei se vou facer algo máis hoxe, creo que vou cortar aquí este día porque realmente non vou facer nada máis. Creo que xogar no Animal Crossing e cenar e ya, realmente non teño unha vida tan interesante. Vistes que o clip anterior foi na facultade, verdad? Vale, pois eso foi fai 5 minutos. Resulta que eu non mirín o correo da universidade, mala mía por non miralo, porque está aí para algo, non? E a profe mandou un correo dicindo que só le iba a dar a hora anterior á miña. Eu teño que ir de 11 a 12. Vale, pois ela só dou de 10 a 11. E cheguen á porta, sale Paula e dime: que fas aquí? Non tes literatura inglesa 3 con nós? Eu: sí, pero teño unha hora diferente porque non temos o mesmo apellido. O sea, o seu apellido é por Q e o meu é por D. Vamos en horas diferentes. E díxome: non te enteraste do correo? Non me enterei no correo. Pois agora teño unha hora libre. E agora só teño clase de 12 a 1. Esa é toda a clase que teño hoxe, sintaxis. E mañán teño literatura inglesa 3. Vou mirar o correo por se tamén a cancelou, porque senón xa me vou para Arousa hoxe, ahora mismo. Porque mañán só teño literatura inglesa 3 de 9 a 11. Son 2 horas. Que tampouco dá as 2 horas a profe. Levan todos estes días vindo a facer visitas ás facultades e á residencia a xente de bachillerato. É rarísimo ver a xente do 2008, teñen 4 anos menos que min, que van a entrar po ano na mesma facultade que min. Eu ainda teño que estar 2 anos máis. É fuerte, é bastante fuerte. E bueno, veuseme tamén o mundo en relevo porque dixen, quédame 2 anos aquí, estou cos 2008 na mesma facultade e miñas amigas están facendo o TFG. Non todas, pero algunhas sí. O sea, eu agora topime con Lorena e díxome: si, teño reunión do TFG con non sei quen me dixo. Eu, que? Foi bastante fuerte. É que nunca cheguen a pensar en facer o TFG, sabedes? Isto é algo que me quedou moi lexos, porque se eu fixen 2 anos dunha carreira, cheguen a segundo e fume, e agora estou en segundo outra vez, non me dou tempo a pensar en TFG de nada, pero é só que veño. Non teño nada para desayunar tampouco, o sea que estou desaproveitando completamente esta hora libre. É unha hora libre absolutamente vacía, na que vou a pensar constantemente en joder, podías dormir unha hora máis. Isto é todo o que vou a facer. Esta vez que vou a facer xogar Animal Crossing. Porque onte estaba vendo o blog de Carlos Peguer, creo que da semana pasada, non sei se desta semana, e vin que Nintendo mandoulle unha copia para Nintendo Switch 2 do Animal Crossing e cousas tamén en plan da My Nintendo Store, unha camisa, a que leva Tom Nook. E eu, desde que saliu a actualización, que foi polo que lle mandaron o xogo a él, eu levo xogando todos estes días. É como que ao velo a él dixen: teño máis ganas ainda de xogar. Leo, estou un adicto. O sea, el dixo que el igual iba enseñando como iba facendo a súa isla. Eu se queredes enseño vos tamén como vai sendo a miña isla. E as casas que decoro, encántame decorar casas. Eu isto é todo o que fago no Animal Crossing, decorar casas constantemente, porque a isla, como ainda non teño de terraformar e todo eso, non podo facer moito. Pero sí que podo enseñar vos os veciños e as casas que fago. E que mirade, por exemplo, este salón, como me saleu este salón? Este pidoume un estudio de grabación, eu fixenlle ali, o sea, todo. Mirad esta casiña, toda cookie. El pideu biblioteca ilustrada, pero en plan, os muebles eran todos de meniños. Entonces ten como este parede, así bonita, esto como de xojete. Es mi cosa. O sea, realmente, o objetivo de Animal Crossing cal é? É unha boísima pregunta. Eu creo que simplemente é pasalo ben e decorar todo como che guste e punto. Polo menos deste, porque neste, o sea, cambiou moito Animal Crossing. Neste, no último, é todo decorar. Como que levaron a mecánica de decorar ao máximo. Pero claro, antes só podías decorar as casas, pero ahora podes decorar toda a isla por fora. Ademais é unha isla que perdín a oportunidade de chamarlle Arousa. O sea, esta é como a sexta isla que teño. As anteriores que chamaron Arousa, pero esta non se chama Arousa. Esta é... non me acordo o nombre, pero sei que non era Arousa. Pero happy spring de clase. Non sabedes o que me pasou en sintaxis. Séntome en clase, séntase ao lado miña alguén
que nos sentamos sempre solos, en plan, eu sempre estou solo, esa persona sempre está sola. E, de repente, miro para ela e dime, sei quen eres. Eu, que? E sí, resulta que era unha per happy, Carolina. Si ves o vídeo, hola, psito. Pero eso, xa non estou solo en clase, menos mal, porque non estou sentado solo por justo en clase, é porque a xente desa clase non me fala. Porque, a ver, podo entendelo, porque claro, desde primeiro están xuntos non sei que, eu de repente chejín máis tarde, e eu, ademais, tampouco contribuyo moito a falar ca xente, porque eu non vou a clase a falar nin a conocer xente, porque meus amigos xa os teño, entonces eso. Pero que ben, que agradable, xa non estou solo. No que vamos a comer, está aquí Carla. Hola. O que me queda na nevera, o sea, ñoquis con lomo e unha ensalada. Está ben, non? Para, é unha comida bastante completa. Máis cousas que mencionar que pasaron mentre estaba en clase. Iris subeu un TikTok facendo un matcha. Non como fajo eu, xa o explico no vídeo, que non fai como fajo eu porque é un tramo a facer un matcha. Isto efectivamente, verdad? Ah, que la amo. Que un beso desde aquí, Iris, que sí que vas a ver o vídeo. Pero, Javi, acaba de ocorrerseme unha idea millonaria, ademais deste plano millonario, que é bastante bo. Comento, Carla ainda non o sabe, por eso ten un micrófono. Estoy expectante. Porque lle vou a contar. A miña idea millonaria, como en TikTok me está empezando a seguir xente bastante divertida, con tamén bastantes seguidores que vedes contenido así, dixen, por que non facer un matcha con Perhaps? E traer a xente a simplemente facer un matcha. Non lles vou obligar a facer un matcha of the day porque sei que non todo o mundo sabe basicamente bailar, pero simplemente ir a tomar un matcha e a gravar blog ou o que sea. Isto pode evolucionar nun podcast? Non, porque non quero facer un podcast, porque senón xa sería evidentemente que estou copiando constantemente a Carlos Peguer, non? Pero é bastante divertido traer a xente solo para tomar un matcha e preguntarlles calquer tontería. Me gusta, me gusta. No pensaba que iba a ser algo así, pero sí, estaría bastante interesante. Porque mira, Yo lo miraría. Yo, Total. y creo que todas las pre-happies y los y les pre-happies. Total, porque mira, podo Lo vería. preguntarlle, por ejemplo, Sara Seco, Iris Gestoso, podo preguntarlle a David Lamos, podo preguntarlle... Eu pregunto a todos os nominados de youtubeiras. A Eu todos, vou a ali todos. e dixolles, queredes facer este vídeo? E isto é todo que a miña idea millonaria. Falando de youtubeiras. Non vou ir a youtubeiras, evidentemente, ¿Cómo? porque é este sábado. Además de que hay Simplemente huelga de buses. Pero poñen bus. Ah, Poñen sí? buses Pero gratis pa desde volver? Santiago. Poñen buses Ah, gratis, sí? sí, poñen buses gratis. Bueno, Está moi ben pero- planteado, a youtubeiras fixo moi ben. Estou absolutamente sorprendido. Eu, para non saber que estes premios existían hasta este ano, estou bastante sorprendido con eles. Tanto para ben como para mal. Pero, Happys, vos decideme a vosa opinión. E non teñen por que ser tampouco xente conocida. En plan, podo de repente decir, bueno, quen ven a facer un matcha con Perhaps? E traigo a calquera a facer un matcha. A min Me total, mola. teñen que vir á residencia Burgo das Nacións. Isto é todo lo que tienen que hacer. Happys, levamos toda a tarde sin decir nada. Salimos agora do piso de Somoza. E gravamos o vídeo, o que non gravamos onte. Gravámoslo hoxe, ela preparou todo o guión. Non sei cando saldrá, pero dixo que a ver se mañá o ten editado. Ten que salir antes do 10 de febreiro, porque o 10 de febreiro ás 11 da mañán, desde a Escola Universitaria de Traballo Social de aquí de Santiago, vai haber unha manifestación organizada pola Asamblea de Traballo Social, polo do tema de que é concertado, non sei que. Entonces, hai que ir. Ademais, o vídeo está feito polos dous. O sea, ela fixo todo o guión, eu simplemente dixo as cousas que me dixe de decir. Levamos desde as 7 hasta, que hora non sei, as 11 e algo. Cenamos ali, pasta con pesto, con burrata, vimos a peli de Don Pollo. Foi un momento para a historia. E agora estamos indo para a residencia, porque é nos hora, non? E mañán eu personalmente teño clase ás 9 da mañán e despois teño que ir para Arousa, o sea que teño que deixar a maleta feita ou facela correndo despois de clase. Pero isto é algo que teño que facer porque sempre acabo facendo a maleta super tarde e igual a deixo feita ahora mismo. Nunca sei que levar, porque sempre me acaban surgindo plans pois que non teño roupa, en plan de repente un día dixo, vou gravar un vídeo e teño que salir en chándal. Vos fijastes vos no vídeo da lanzada que vou en chándal en plan super ancho, como se estuviera literalmente escondéndome. Pois sempre me pasa eso. Entonces vou levar roupa de máis. Pero eso, Perhaps. Hasta mañanita. Mañana é viernes xa. Quedan 3 días de vlog.
Hola Alba, este é un saludo concretamente para ti porque eres a persona máis para happy do mundo. Dixeronme que me sigues en absolutamente todos lados, que miras todos os vlogs. Eres increíble. E bueno, xa che saludín onde por WhatsApp, pero apeteceme tamén solo no blog porque se levas unha pequena sorpresa. A ver si graban a túa lección e a ver si a vexo. E ahora sí, hola per happys. Feliz viernes. Estou na estación de tren. Non porque teña tren, porque resulta que non hai trens polo mal tempo. Vedes o mal tempo, verdad? O que sea, veñame a buscar e ven meu irmán tamén para Arousa porque cumple ya 1000. Que vergonxa estar grabando aquí no medio da estación de tren. O sea, esta xente pasando por diante, por detrás, constantemente, pero como estou co micrófono, dame exactamente igual porque non estou falando nada alto, verdad? Non entendo como non puxeron os trens despois de todo isto. O sea, leva todo o día, non fai un tempo horrible. O sea, agora está completamente despejado. Imagino que para baixo sí que fará peor tempo, pero non creo que faja tan mal tempo como para cancelar todos os trens, menos que van para Coruña. Pero bueno, X. Este vlog estáme quedando larguísimo. Creo que vos estáis dando conta, porque non sei cantos minutos levo, pero levo polo menos 20 minutos ou cerca de 20 minutos. Eso é excesivo, porque isto é que me suelen durar a min os vlogs de unha semana inteira. E tendo en conta que estamos a viernes e pensei gravar miércoles, se en 2 días teño 20 minutos, este vlog vai a durar unha hora. Quero que dure unha hora? No. Porque non ides a ver unha hora? Porque non sois capaces de ver 20 minutos e ides a ver unha hora inteira? Non creo. Ainda que, bueno, eu supoño que poñedes os vlogs en plan para ter de fondo. Non creo que vos fijedes moito no que dixo. Nadie se fija moito no que di nadie. Isto é unha cousa que me sorprende a min. Deseo! Douche tempo. Bueno, pero Javis, vedes este pequeno sofá tan minimalista que temos aquí? Vamos a restauralo de miña nai. Porque que hai que facer? Quitarlle o cuero, quitarlle as chinchetas, quitarlle as grapas, pintalo de outro color. Moito traballo. Si queredes, chamádenos, nós restauramos muebles, pintamos casas, facemos álbums de fotos. Facemos álbums de fotos. Si pajades, nós facemos todo o que queirades. Sabemos facer de todo. Sabedes que podía facer ya 1000 mentras estamos eu e Má facendo estas cousas? Podía facernos de algo de merendar, traernos un vaso de agua. Vale, pero Japis, vedes todas estas chinchetas que hai todo ao redor do cuero? Hai que quitar todo eso. Isto... E debaixo hai jarapas de aínda tamén, polo que está dicindo a miña nai. Isto, de unha en unha, eu acabo de tardar, polo que estou vendo no vídeo de aí, 2 minutos en sacar 2. Así que vamos a estar polo menos canto tempo en facer isto? Unha semana inteira? Non sei canto vamos a tardar. Levamos casi 2 horas quitando as chinchetas. Estamos ca parte de atrás. Solo damos este cachiño aquí abaixo e ese cachiño de arriba. Ten todo alrededor. Como estás, Ma? Cansada. Hola, per happys. Vamos a presentar la manualidad de hoy. En castellano no. No. Vamos a presentar a manualidade de hoxe. Vamos a tapizar unha butaca. Bueno, nós estamos mirando como tía América vai tapizar unha butaca. Ou empeza a facer. Sale un cacho, pero non che sale todo. Ai, carallo. Estamos xa acabando, por fin, despois de toda a tarde. Ao final collemos o truco, agarramos todo e tiramos del hasta que rompeu. Pero queda solo esta hora, Ma, cunha parte do brazo. Quédanos ainda os brazos por a parte de diante. Queda pouco. Acabamos ca piel. Agora temos que quitar o cartón de todo isto. Ten que ser inteiro, porque nos fai falta bater o patrón. Me estou cansado. Estou cansado, non podo absolutamente máis. As 8:43. Empezáramos ás 6. E o único que fixamos foi quitarlle a parte de atrás. Me falta toda a parte de diante. Queda nada xa. Vamos a subir todo isto a TikTok. Vai ser por partes, porque é moi largo. O sea, hoxe estuvemos horas e vai quedar moi largo. Levo tanto tempo co sofá que iba a ser como absurdo que este día durase menos e só falase do sofá. Así que creo que vou sentarme aquí a falar ligeramente con vos. Quen me mandaría... Bueno, máis ben, quen lle mandaría a miña nai decir que sí a todo
Eu menos mal que aprendín a decir que no a algunhas cousas e que só fago cousas que realmente me apetecen. O sea, que eu entendo que isto é unha actividade que si cho din, dis, wow, sí que me apetece retapizar un sofá. Pero, levamos 6 horas seguidas. 6 horas. O sea, vos entendedes o que cobra unha persona por hora por facer esta cousa. E nós, eu creo que miña nai non lle vai a cobrar tanto como debería cobrarlle. Solo teño ganas de meterme na cama, tirarme no sofá, limitarme a existir, a xogar Animal Crossing, que agora teño tele. A ver que fago mañán, porque sempre que estou na Arousa, como que se me ocurren ideas sobre os TikToks, porque claro, non estaba gravando o blog cando fixen todos estes TikToks. Eu, mentres estaba de vacacións, non estaba de vacacións, estaba de exámenes, pero tiña que estudar para os exámenes e non facía. Bueno, mentres pasaba todo eso, eu fixen un TikTok falando da iglesia da Arousa e outro falando da lanzada. Que pasa? Cando fixen a da iglesia da Arousa, a mí ocorreu-me falar dos cruceiros da Arousa. Non sei se sabedes o que son os cruceiros, pero, a ver, imagino que sí. Son, literalmente, é que non sei, o sea, ainda non investiguín para que sirven nada. Eu, para mí, simplemente son uns paus con cruces que levan aí toda a vida. Pero falar de varios, sobre todo de un que está enfrente da consulta, porque ese non ten a cruz, o sea, que literalmente un pau cunha base de pedra. Estou moito máis activo por TikTok que por calquer outro lado. E realmente dá un pouco de pena porque o meu objetivo principal era, evidentemente, YouTube. Por eso foi o primeiro que fixen, porque subir TikToks está moi ben, subir TikToks, porque TikTok dache algo que non che dan os resto das redes sociales, que é a dopamina constante, porque ti subes un TikTok e empezan a chegar notificacións de like. É increíble como te sintes, porque dis, wow, justo ya a xente non sei que. E agora, no momento no que estou eu, por exemplo, que de repente me está empezando a seguir moita xente moi influyente, xente que realmente é interesante, xente que eu xa seguía de antes, realmente síntese moi ben, pero dá un pouco de medo. En cambio, YouTube, como é un formato de vídeo máis largo, a xente non mira tanto, é como que sinto que a xente que me sigue en YouTube é como máis cercana a min. Que non me sigue só amigas miñas, pero a maioría de xente que me ve sí que son miñas amigas. Sempre me alegra un montón cando alguén me di que ve os meus vlogs de YouTube, porque eu perdo moito tempo en isto, porque teño que perder moito tempo en gravar, teño que perder moito espacio do teléfono e teño que perder moitísimo tempo en editar, publicar e facer de todo polo vídeo. Chegar a 100 visualizacións para min é un hito agora mismo. Antes chegaba moito máis fácil, supoño que a xente no verán ten moito máis tempo libre, evidentemente, pero dame un pouco de pena. Que bueno, estou moi contento con todo o que me está pasando, con TikTok sobre todo. Empezamos a seguir outro día Ana Paz, que é absolutamente perfecta. Ana Paz tamén fai vlogs. Eu encántame que todo o mundo este volvendo a YouTube. En plan, o comeback de YouTube era todo o que necesitaba destes últimos anos, porque evidentemente eu son desta xente que se creou vendo a Los Polinesios e cosas así. Los Polinesios que son personas super importantes da historia de YouTube, Los Polinesios, vía tamén gameplays, pero eu sempre fui máis de ver lifestyle, concretamente canales latinoamericanos, pero vía moito canal inglés e español. Eu consumía moito YouTube. Diría que YouTube é a miña rede social favorita de todos os tempos. Bueno, deixo de vos a chapa porque isto non é un podcast en el que parece que pode ser, porque este plano realmente gustame un pouco. Estou explorando últimamente os planos grandes, porque como agora teño micrófono, podo alejarme todo o que queira da cámara, que me ides a escoitar igual, cousa que se me olvida, e sempre falo como que a cámara aquí. Eu poño o teléfono así e gravo así. Podo poñervos aquí enfrente da cama e falarvos igual. Bueno, que me calo, que xa está, que mañán sábado, per happy. Buenos días, per happys, feliz domingo, feliz último día de vlog. Acabo de chegar a Santiago. Bueno, feliz último día de vlog, xa vai acabar o día. Vou desfacer a maleta. Veño cargado e veño tarde mal e arrastro. Nós tiñamos un tren para vir a que hora? Ás 7 menos 10. Ás 7 menos 10 tiñamos o tren. Este tren nunca saleu. Sustituírono por un bus. Empezaron a retrasarse todos os trens unha hora, non sei que. O bus non chegaba nunca. O bus tamén tiña que ir a Coruña. De repente querían poñer no mesmo tren dous buses xuntos, o sea, no mesmo bus dous trens xuntos. Un espectáculo estaban facendo ali.
Eu teño a suerte de que eu chamei ao meu pai e me quixo traer, porque senón teña que vir en bus, que non pasaba absolutamente nada. Entre que viño cargado, non sei que, é que eu non me fío absolutamente nada dos buses, collo moitos buses, pero non me fío de cando deixes a maleta debaixo, porque calquera pode literalmente chegar e dicir esta é a miña maleta e levarcha. Eu levo cousas congeladas na maleta, a min seguro que se me descongelou todo xa, e vou non ter que comer todo correndo. Vamos a ver, Jaul, do que traigo esta semana na maleta. 2 tabletas de chocolate Dolca. Son baratísimas, están moi boas realmente. Unha bolsa de patacas. E creo que esa cheja de chuches. Isto que son? Estos son lentejas, moi probablemente, verdad? Polo color dirías que son lentejas. Sí, diría que son lentejas. 2 tomates, 2 plátanos e unha cebola. Básicos, non? 2 cartóns de leite de soja. Está carísima, Eu a semana pasada tuve que facer a compra aquí. Eu solo traer a compra da casa pa aquí e cando me din conta de que 2 cartóns son 4 euros, en que mundo vivimos que 2 bricks de soja, vale, tamén hai nos máis baratos, total, pero a Vivesoy eu creo que sabedes que está boísima, e se comprades é porque sabedes que está moito máis rica que as demais. E o matcha, a ver, son mate perhaps, como non vou levar matcha, isto é parte de min. Eu, en vez de man, debería ter un chasen. Embutido, eu creo que só é lomo e queso. Ah, non, mirade. Xamón. Un tupper de lasaña. Un tupper de albóndigas. Comemos as hoxas albóndigas, así que non vou a cenar albóndigas. E pizza de espinacas congelada. Está boísima, Sabe increíble. A mí me encanta a pizza de espinacas. Eu creo que é esta, as miñas favoritas son esta de espinacas e a de xamón serrano de Casa Torredellas. E eso sería todo. Non me dá para comer toda a semana. Eu creo que se me poño así. Vale, claro, no, sí que me dá. Porque eu mañán... A ver, non está confirmado. E isto, ídelo ver no seguinte blog. Pero eu mañán vou a Ferrol a cenar, non a comer. Non sei. Eso vamos mirando aínda. Este día, ademais de que eu empecín ás 9 da noite, son as 8:30, creo. Bueno, o que sea. Vai ser moito máis corto porque este vídeo que estáis vendo, bueno, a editar agora. O sea, fun editando o resto de días, que isto é algo que eu nunca fajo. Esta semana puxeme, levo máis de media hora de vlog. Debería calarme a boca un pouco. Así que igual o corto aquí. Bueno, antes de cortalo vou a pedir perdón por este vlog. Pedir perdón por este vlog porque 3 días de vlog, porque isto non vou contar como un día. Ten miércoles, jueves, viernes, sábado, non grabín nada. E ten domingo que grabín solo ahora. Así que néjome. Si vedes este vlog, que sepades que meus vlogs non son así normalmente, que son de lunes a, diría domingo, pero sábado, domingo, non sei. Ahora estou como un pouco explorando isto. Este vlog é totalmente experimental e é super largo, así que non ides a velo. Impórtame. Realmente sí que me importa un pouco máis do que iba a decir. Ainda así, eu edito e subo porque quen ve os vlogs realmente ve todos os vlogs. Polo que gracias a toda a xente que ve os vlogs hasta aquí, este vlog acabas aquí, perhapis. Prometo facer un vlog normal a semana que ven. E dentro de 2 semanas, sobre todo, porque dentro de 2 semanas é meu cumple. Meu cumple cada jueves, que eso é... Eu creo que vai ser un vlog bastante divertido a semana do meu cumple, pero... Como non a semana do meu cumple, un bico, esta semana que ven, perhapis.